tardes, benvidas e benvidos a Moito por Ler, un videopodcast que nace coa intención de difundir a bibliodiversidade inmensa da literatura galega en galego. Para esta quinta entrega do videopodcast, correspondente ao mes de xuño, mes do orgullo LGBTIQ+, contamos con Né Barros, escritor e divulgador cultural que leva anos dedicade á divulgación da literatura galega en redes sociais e tamén á creación literaria. Moitas grazas por visitar o podcast, Né. Moitas grazas a vos por convidarme á Libraría Metáfora que te deu hoxe este espazo. Ujú. Pois si, encántame sempre falar contigo dexo, sabes? Sempre que teño a oportunidade fago, porque, bueno, sempre teño a sensación cando vamos falando de que temos moitos temas que tratar. Por unha parte, tes a túa creación literaria, tes publicado e axudado a publicar, coordinado moitos libros en todos os xéneros, dende a poesía daqueles 19 poemas por un virus 19 en 2020, dende o teatro en Identidade na editorial Galaxia no ano 2021, logo veu Non estamos quebrades, aquí o temos, ficción merecedora do Premio María Victoria Moreno de Literatura Xuvenil no ano 2022, tamén coordinaches a antoloxía Alguén nos lembrará, a antoloxía de relatos, traduciches ao galego os 5 números da banda deseñada Heartstopper, que pronto serán 6, e agora tes esta incursión no mundo do ensaio filolóxico con Guía de linguaxe non binaria. Pero que ademais tamén é moi interesante o teu labor de divulgación cultural e de creación de contido en Instagram ou YouTube, ou tamén o teu labor como podcaster co podcast Un té con Né. E por outro lado está o terceiro vértice da pirámide, o teu traballo activista polos dereitos das persoas trans e das persoas LGBTIQ+, e aquí ven a miña primeira pregunta. Entendo que un traballo que sobrevoa eses outros labores que mencionei. Sí, para min penso que é moi interesante esta presentación que acabas de facer. Moitas grazas por facela e moitas Xa grazas quedou tamén feita, por xa quedou feita. conversar comigo, porque sempre é un placer conversar xuntes, pero tamén penso que cando facemos esta análise das diferentes facetas dunha persoa ou dividimos esa parte máis activista da parte máis escritora ou de divulgación, realmente sempre estamos construindo unha ficción, ou eu polo menos no meu caso así o sinto, porque eu sinto que cando preciso escrever ou quero escrever certas historias ou quero divulgar certas historias, tamén nace un pouco esa necesidade, esa pulsión da parte activista e da parte de eu como persoa trans que moitas veces non ve esa realidade representada nos libros ou que busca certas historias que non encontra. Entón, para min, claro que sobrevoa, mas non o conceptualizaría como sobrevoar, senón que todas esas cousas están unidas por unha necesidade de ver esa representación, ou xa non só como representación, senón como xustiza de se existimos persoas trans ou existimos persoas queer, persoas LGBTIQ+, ten que haber historias que nos conten ou que conten historias en xeral arredor do colectivo ou con personaxes que vivan esas realidades. Totalmente, sí. Un dos teus últimos traballos literarios, ademais, foi, como dicía, a tradución da saga completa dos libros de banda deseñada Heartstopper, que ademais xa sabemos que a principios do mes de xullo sairá coincidindo coa súa estrea a nivel internacional o sexto número desta saga. Mm, O sexto e número final, número final. parece ser, según di Alice Ousman. Eu que o Pero lin creo que está ben fechado e que tamén ten un sentido que a historia non se alongue máis e que poidan ujú, nacer outras historias. E como foi ese proceso alongado en bastante tempo de traducción desa saga? Pois a verdade foi un proceso de moita aprendizaxe para min, de moita responsabilidade, mas tamén de moita alegría, porque eu cando cheguei a Heartstopper foi porque era unha historia que había na internet, é dicer, esta autora Alice Ousman, cando comezou a publicar estes libros, non foi a través dunha editora, senón que foi a través dunha plataforma online, subindo eses cómics, e eu cheguei a esa historia porque eu precisamente buscaba esta representación LGBTIQ+, eu quería historias que contasen a diversidade e non só dun punto de vista tráxico, que é certo que tamén hai que representar esa traxedia e hai que representar, pois, a opresión ou o acoso que sufren as persoas LGBTIQ+, pero eu buscaba tamén historias felices, porque tamén merecemos esas historias. Claro, eu coñecía esa historia en inglés, sempre estaba de pesade con moita xente do mundo editorial dicindo isto ten que estar en galego, temos que traducir isto en galego. Eu non dicía temos que, senón alguén ten que traducir isto en galego, estas historias tamén teñen que poder lerse na nosa lingua porque a xente
da Galiza tamén precisa referencias e precisa esas referencias felices, que sí que é certo que hai moita literatura queer en galego que xa está facendo iso, pero tamén é interesante traer estas outras referencias. E claro, para min a miña sorpresa foi cando me dixeron: "Queres facelo ti?". Ao principio tiven esa dúbida de, claro, eu non estudei traducción, sí que contei con Éric do Pazo, que ten esa formación máis filolóxica en inglés, galego, foi un proceso longo, porque como dis ti, son 6 volumes, pero tamén de, pois, querer facerlle xustiza aos cómics e querer tamén construir un galego que fose ao mesmo tempo, pois propiamente galego e que tivese cousas coloquiais que non tirasen sempre do inglés ou do castellano, mas tamén un galego recoñecíbel para a mocidade e tamén un galego que fose xusto coa obra orixinal, porque é moi interesante, por exemplo, que a través de Heartstopper representamos moito fórmulas de linguaxe non binaria que en galego parece que cada vez están a ter pois máis acollida, pero tamén precisan eses usos máis de non simplemente explicalas, senón que unha personaxe nun cómic diga todes e non haxa un drama ao redor. Ujú, Moi interesante ese traballo nos diversos números de Heartstopper e ademais nótase esa intención de adaptar unha linguaxe orixinal a unha linguaxe coloquial galega, tendo que foi un traballo mellor bastante complicado, que, bueno, polo menos tivestes tempo para a adaptación ao ser tantos números, non? Sí, tamén é certo que nos traballábamos con esta idea de chegar ao volume 6 o tempo que se publicaban noutras Ujú, linguas, porque para nós era moi importante que sí que é certo que estes volumes chegan un pouco tarde, porque unha historia que xa tivo o seu percorrido, que xa ten traducións noutras linguas, que xa non tiña ese grado de novidade, mas queríamos chegar ao volume 6 ao mesmo tempo, e parece que vamos conseguilo, así que ujú, en xullo xa a xente pode ir ás librerías e ter o mesmo nivel que o inglés, o castellano, o portugués, outras linguas, pois poden ter o galego tamén. ujú. E ti, como dicías, eras moi fan desta historia, xa incluso antes de ter unha adaptación a Netflix, cando tiña Mm. non tiña tanto apoio industrial, era algo máis, de internet. Despois falaremos de internet. Como foi acceder, prematuramente ao número 6? Entendo que guai, non? Claro, foi unha responsabilidade, tamén unha alegría e un claro, hai esa parte da comunidade que perdes un pouco, non? Porque o bonito de Heartstopper tamén é que é unha historia que se construe arredor dunha comunidade, xa non só por esa representación LGBTIQA+, senón por ese feito tan característico de que é un cómic que se vai publicando capítulo a capítulo, Ujú, o 1, o 11, o 21 de cada mes, que hai como unha serie de comentarios en rede, e toda esa comunidade de xente que busca esa representación ou que lle presta Heartstopper ou que vive de algún xeito esa afección, pois claro, eu de súpeto estaba lendo todo antes de tempo ujú. e foi moi bonito, pero tamén teño gana de que estexa na rúa para ter esa outra parte, de falalo coa xente e de vivilo en conxunto, que agora mesmo se estou podendo vivir con Eric, que é a persoa que Ujú. que asesora a traducción, que tamén é bonito, pero é como outra parte de saquellar os libros. Ujú. Adiantabas que un dos factores clave do éxito desta saga foi esa representación positiva do colectivo LGBTIQ+. Como de representado está o colectivo LGBTIQ+ na literatura galega? Pois eu penso que concretamente en galego, parece que cada vez temos máis representación e vémolo en autorías diversas como poden ser, por exemplo, María Reimóndez ten, colocado no papel, en novelas, tanto en xuvenil como en literatura máis de adultes, personaxes que vivían estas realidades, mais non só como unha personaxe que vive esta realidade de xeito anecdótico, senón como parte central da trama, e tendo outras preocupacións, tamén autorías como Eva Mejuto en xuvenil, mas sí que é certo que ás veces parece que dentro da literatura galega temos moitísima representación e non é certo, porque comezamos a enumerar os títulos e realmente non son tantos. Se nos poñemos a contar cantos títulos de novela negra hai en galego, Ujú, non quero dicir, non nos parecerían demasiados, pero comezamos a contar os títulos que representan a realidade LGBTIQA+, e de súpeto parecen excesivos. mm, E hai moitas realidades que non se están representando, é dicir, a sexualidade, por exemplo, canta representación ten? Cantas personaxes intersexuais podemos contar na literatura en galego? Eu, de memoria, podo dicir, por exemplo, María Reimóndez represéntao
nalgunha das obras da súa saga dos seres completos. Mas, de novo, é volver sempre ás mesmas autorías que dun xeito activista buscan representar estas realidades e que precisamos que sexa algo máis xeral, que non sexa esta obra concreta que fale do colectivo LGBTIQIA+, senón que desde a propia concepción das obras haxa personaxes diversas e que as súas historias non xiren en torno a iso, e tamén me parece moi interesante reivindicar algo que cada vez se fala máis, de que tamén sería necesario ter personaxes que non son tan perfectas, porque ás veces mesmo eu, que escrevo estas realidades, tento mostralas dun xeito que a xente poida entender o que é unha persoa sexual, poida entender o que é unha persoa trans. Tamén precisamos persoas trans que sexan malas, que fagan cousas que non sexan lóxicas e que teñan conflictos alén de ser trans. Penso que ese é outro paso, e tamén outro paso é que as persoas trans e LGBTIQIA+ en xeral estexamos tamén nos equipos editoriais, de corrección lingüística, en todas as partes do libro, creo Ujú. eu. Ti formas parte dun equipo editorial, despois iremos tamén para iso, pero interésame moito isto que introduces de que ao final na ficción LGBTIQIA+, acaba habendo case un afán divulgador, cousa que na ficción moitas veces é contraproducente, xogan en contra dos factores principais da ficción, ¿no? Que é Mm. crear unha realidade diferente. Sí que é certo que a min non me gusta moito xulgar este feito, Claro. penso que é un feito a analizar, Ujú. porque é certo, moita literatura LGBTIQIA+ é moi pedagóxica, mas tamén é certo que é porque non partimos do mesmo sitio, e hai moita xente que se non fas un mínimo de pedagogía de explicar o que é unha persoa trans, se cadra non vai chegar á túa ficción do mesmo xeito. Entón, sí que existe este fenómeno, mais eu non creo que sexa tanto algo a xulgar, senón algo a analizar para tamén quebrar un pouco con esta tradición e crear máis Mm. personaxes LGBTIQIA+ problemáticas que, ollo, hainas, tamén hai que Ujú. reivindicalas e Mm. que veñan máis. E tamén é certo, dentro disto, que non o dixen da representación LGBTIQIA+, que ao final estamos falando de literatura e falamos moito de representación, pero tamén é algo que vai alén da literatura. É dicer, por moito que existan moitas personaxes LGBTIQIA+, isto tamén ten que ser algo que teña a súa contraparte na vida real, e que por moitas personaxes trans que vexamos en series, en libros, en ficcións variadas, pois tamén hai que mirar as condicións reais das persoas trans e, por exemplo, se as persoas trans que están moito máis afectadas por condicións reais como a precarización, ou, bueno, a realidade do noso día a día, de como está montado todo, poden chegar a escribir esas historias, poden chegar a acceder a esas historias, quero dicir, non só coa literatura se construe a posibilidade ou unha realidade máis diversa ou pois esas realidades LGBTIQIA+, que axuda, pero Ujú. tamén hai esa outra contraparte. Claro. O teu primeiro libro nunha editorial publicáchelo no ano 2021, que foi A obra de teatro Identidade. Identidade. Notaches cambios, como mencionabas, no ámbito extraliterario con respecto ás realidades LGBTIQA+. Pois eu creo que sí, que notei mudanzas. Tamén é certo que eu, claro, podo facer un análise completamente individual porque eu parto dunha Ujú. perspectiva concreta, unha experiencia concreta. Sí que é certo que eu cando publiquei Identidade case non vía referencias do que significaba ser unha persoa trans. Eu mesmo cando saín do armario poucos anos antes, en 2017, ás veces tiña que explicarlle a xente o que era unha persoa trans porque a xente partía dese descoñecemento de, pois, nunca ter visto unha historia trans representada ou ter algunha referencia concreta de hai moito tempo de persoas como foron La Veneno ou historias moi concretas, mediáticas. Sí que é certo que agora parece que cando falamos de persoas trans xa hai un coñecemento máis xeral de máis ou menos o que significa, mais este coñecemento non é sempre en positivo. Sí que hai cada vez máis historias e máis representación, mas parece que agora, como se utilizou tanto como unha ferramenta de, pois, case como un arma política, Mm. todo o mundo ten unha opinión ou é un tema que está moi a flor de pel e que parece que é utilizado como ataque constantemente. Entón, a ese respecto é un pouco o que notei de mudanza. Mas sí que é certo que, por exemplo, eu cando
publiquei Identidade non tiña moitas referencias de como se construía unha linguaxe non binaria en galego, que é algo que xa en Identidade aparece, e agora vexo moitas máis obras que o introducen concretamente na literatura galega de xeitos diversos, pero, por exemplo, xa hai máis representación. Ujú. Sí, tamén no ámbito literario, pero fora da ficción, temos a túa última novidade como autore, que é esta guía de linguaxe non binaria, publicada en A Través e asinada xunto con Daniel Amarelo e Alba Lourenzo. Como nace esta guía e como se foi dando este proxecto? Pois este guía naceu concretamente dunha petición, porque a GAL, a Asociación Galega da Lingua, quería ter unha ferramenta un pouco que sistematizase os usos que había de linguaxe non binaria en galego e dicer, un guía que lle servise a calquera persoa que tivese curiosidade, que quixese aprender, que quixese achegarse un pouco a estas propostas para ter a información concentrada nun lugar e permitise un pouco, pois, non tanto crear unha norma, senón recoller o que estaba acontecendo e propor solucións en galego, porque sí que é certo que moitas veces, pois, o que falábamos antes, ollamos para o inglés, para o castellano, para outras realidades que se cadra non se adaptan concretamente á nosa. A GAL, a través do seu presidente Jon Amil, falou comigo, falou con Dani Amarelo, con Alba Lourenzo, un pouco con esta idea, mais deronnos moita liberdade e ao final saíu un libro que é, pois, un pouco queer, porque é un libro que cada quen pode achegarse a él dun xeito diferente en función do que lle interese máis. Quero dicer, ti ves este libro nun estante e o que pensas é que vas topar, pois, un guía completamente filolóxico, lingüístico, mais non é só iso. Comeza cunha pequena introdución máis didáctica, para pasar a esa parte máis de historia da linguaxe non binaria, porque isto non é algo que estexamos a inventar nós, é unha conversa que xa vende antes. Tamén temos que recoñecer os activismos feministas, toda a teoría feminista que veu antes, que xa reflexionou sobre o xénero, e tamén temos que recoñecer as propostas de linguaxe non binaria que existían na Galiza antes de nós. Despois sí que ten esa parte máis lingüística, de explicación máis complementada cunhas táboas, de xeito que ti ses unha persoa que non sabes moito de lingua, poidas ir só a esa parte máis práctica de táboas, exercicios, e finalmente temos pois unha parte final que recolle moitos exemplos de que esta linguaxe xa é algo en uso na Galiza, que non estamos a inventarnos nada, senón que estamos a beber dunha creatividade lingüística que está a ver en galego, que tamén é importante reivindicar. Ujú. Sí, nos textos do libro chama a atención unha frase que di algo así, parafraseando, que é unha cuestión a linguaxe non binaria é unha cuestión de estilo, pero tamén unha cuestión de respecto. Claro, para nós é importante que se vexa como unha cuestión lingüística, porque non podemos, coas novas fórmulas que se introducen no galego, pois o que dicíamos, pensar como temos a referencia do castellano, por exemplo, concretamente no pronome, pensamos que en castellano a fórmula non binaria é elle, entón en galego ten que ser ele, Ujú. entón estamos como quebrando os xeitos que ten o noso idioma de funcionar, porque calquera persoa que fale galego xa pode pensar que ele, en plural, é eles, que xa é o masculino, alén de que en certas zonas da Galiza xa é ele, Ujú. e para nós é importante reivindicar iso de que en galego é unha cuestión de estilo, unha cuestión tamén de normalización lingüística, é unha cuestión que leva por detrás pois moitas outras realidades, pero ao final é unha cuestión de respeito, porque non é simplemente que ti teñas que falar dicendo todes en vez Ujú. de todas, todos ou outra fórmula, senón que hai persoas que precisan esta linguaxe. E hai persoas que reivindican esta linguaxe, entón non podemos, no momento en que está o galego, non podemos permitirnos perder falantes. E moito menos, xa que temos a oportunidade de facer o galego un espazo de referencia e un espazo seguro para persoas non binarias ou en xeral que queiran experimentar con estas fórmulas, pois tamén dar ese espazo. Ujú. E por deixalo claro, por se alguén o pregunta na nosa audiencia, o pronome neutro en galego é elu. Sí, Vale? é certo que existen outras Ujú. propostas, mas nós o que reivindicamos é ese elu. Non dicimos categóricamente ten que ser 100% isto, pero é un pouco a nosa proposta. Ujú. Perfecto. Estamos agora mesmo, como xa dicías, na librería Metáfora, en Pontevedra, unha librería fermosa. Ti cando entras nunha librería, que é o que vas buscar? Que é a primeira sección que buscas?
Pois xeralmente depende, porque ás veces vou como xa con ideas de libros que mirei por aí, sobre todo de recomendacións de xente, que a min gústame moito isto de cando a xente che recomenda un libro ou cando escuitas falar dun libro por redes ou por diferentes medios, pero senón eu son moito de ir ás seccións de cousas especificamente LGBTIQA+, porque é un tema que a min me interesa moito e tamén porque ao final, por exemplo, con estas cuestións de facer activismo, mesmo no guía de linguaxe non binaria temos esa recompilación de material que fala diso, a min gústame moito estar informade e saber de outras persoas que están facendo cousas e non ficar en temos que facer isto, senón xa se está facendo Ujú, todo isto, mirar en positivo e ter referencias. ujú. Crees nesa segregación da sección LGBT? Interésame isto. Eso é unha cuestión que nos daba para 5 podcasts. Sí. Non o sei, sí que é certo que nun mundo ideal, Ujú, pois obviamente estaría xenial que esa diversidade fose transversal a todos os contidos e que non fose algo afastado. Sí que é certo que a día de hoxe hai moita xente que precisa ter esa segregazón para encontrar historias que lle representen. E ao mesmo tempo tamén é certo que estamos falando de cuestións que poden ser moi diversas. Quero dicer, non é o mesmo ter agrupada narrativa LGBTIQA+, senón por exemplo, ter agrupados ensaios arredor do xénero. Aí sí claro. que me parece necesario ter esa especificidade para tamén pois deixar que falen diso especificamente, mas en canto a narrativa sí que está ben que estexan polo medio, que se alguén o colle, Ujú. Aí la trampa. lee un pouco de literatura diversa Pois sí. eu non me convertín en vampiro por ler libros de vampires, Desgraciadamente. desgraciadamente. Entón, non pasa nada, Pois se sí. No, sí, sí, é un debate, a verdade, que é moi mm. interesante iso. E un dos teus primeiros pasos na creación de contido, pasamos a falar de internet, ese mundo que nos gusta e nos asusta. Un dos teus primeiros pasos, como dicía, foi unha serie de vídeos de apoio para a preparación Lore, do exame de Lingua e Literatura Galegas na proba de acceso á universidade no ano 2020, que por aquel entón chamábase ABAU, agora chamase PAU. Como percibes aqueles vídeos a día de hoxe, que crees que aprendiches daquela experiencia? Uf, claro, no 2020, para o contexto da xente, eu tiña 17 anos, era unha persoa que de súpeto ficara na súa casa coa COVID e non sabía como ia estudar para o selectivo, entón decidín facer uns vídeos de literatura galega resumindo o temario da Sabau, non era moito máis ca iso. Ujú. Sí que é certo que a día de hoxe, se os vexo dun nivel obxectivo, digo, ai mi má, que como melloraría isto, Mm. estaba grabado dun xeito moi precario, eu aínda non sabía moi ben comunicar diante de cámara, aínda me resta moitísimo por aprender, mas sí que é certo que os vexo con ese cariño de algún xeito de foi o meu xeito de comezar, porque ás veces o máis difícil é comezar a facer unha cousa e despois pois xa vas encontrando camiños, mas dar ese paso de comezar a facer algo sempre é un susto, un pouco medo, e ao final eses vídeos, aínda que fosen un pouco afastados do que estou a facer a día de hoxe en certos aspectos, foron o paso necesario para decatarme eu de que podía colocarme diante dunha cámara e falar das cousas que a min me interesaban, e se cadra había alguén do outro lado e podía establecer un pouco esa comunidade, esa conversa, chegar a outra xente. E despois, pois, bueno, chegou a outros puntos, a esa divulgación literaria, alrededor do colectivo LGBTIQA. Estou agradecido por ese ne que colleu unha cámara. Que guai, porque, bueno, hai unha cousa que me interesa moito preguntarche a ti como creador de contido, e é que, bueno, estiven revisitando eses vídeos, que unha cousa moi guai deses vídeos é que teñen unha vida útil moi longa, porque seguen a ser relevantes para os alumnos do alumnado de hoxe en día. Revisitando eses vídeos atopei que teñen moitísimos comentarios positivos, moitos comentarios de agradecemento, e seguen a recibir comentarios de agradecemento. Entón, pois sorprendeume atopar, no contexto no que vivimos, que segue a haber lugares bonitos e agradables no internet de hoxe. Mm, E queríache preguntar como ves o internet actual e se confías na existencia aínda dun internet seguro, enriquecedor e bonito. claro, isto é un temazo tamén, daba para 5 Sí. podcasts. Sí que é certo que penso que a internet foi un espazo para moita xente
que nos permitiu explorarnos en contextos en que se cadra non tiñamos outros espazos. Por exemplo, eu cando estudaba nunha escola concertada católica en que non se falaba nunca das realidades LGBTIQA+, máis que para debatirse o matrimonio homosexual estaba ben, o meu recurso de ir a internet, encontrar foros, encontrar vídeos de outra xente falando, foi obviamente o lugar que permitiu que eu comezase esa exploración. Sí que é certo que despois precisei tamén ver que había referencias na vida real, referencias na Galiza, coñecer a xente de carne e oso que vivía nos mesmos contextos que eu, mas foi un espazo inicial de exploración e un espazo tamén despois máis adiante que democratizou un pouco ou que axudou a que eu tivese acceso a, pois, contar certas historias, a falar de certas realidades, mas non podemos perder de vista o feito de que esas plataformas onde eu fixen iso, onde eu coñecín outra xente, onde eu falei de diversidade, tamén son plataformas que ao final son empresas. E son empresas que a día de hoxe, por como está todo en xeral, pois estáse poñendo todo un pouco feo, dicindo así de xeito simple. Sí. Entón, ao final, a internet podería ser un espazo moi bonito. Ao final, calquera espazo de comunidade podería ser un espazo moi bonito, pero estamos de novo caendo en espazos que non son nosos, por moito que ás veces teñamos esa ilusión, e que a min dame un pouco de medo. Por exemplo, eu deixei Twitter por toda a auxe do fascismo, a auxe reaccionaria dentro desa rede, e vexo que non hai alternativas, e vexo que ao final, se estamos dentro desas redes, cuestións como o que está a acontecer en Palestina, subes unha historia e de súpeto ven a moitísima menos xente e non son espazos tan amáveis como pensábamos. Entón, sí reivindicar esa importancia das redes, pero ao mesmo tempo Ujú. sendo conscientes de que non sei se redes descentralizadas son a opción, porque tampouco se están xeralizando, pero sí andar con sospeita, polo menos. Ujú. Ese para rematar quería falar moi brevemente da túa verdadeira última novidade editorial, porque agora formas parte da cooperativa Compostelá Maos Innovación Social, que recuperou hai pouco a editorial Catro Ventos Editora, que vende publicar o primeiro libro desta nova etapa, que é, témolo aquí, Razóns de peso, desbordamentos de sexos e outras incomodidades gordas, coordinado por Andrea Nunes Brións e Leticia Citoula. Interésame como foi ese proceso de publicar este libro, se percibiches algunha conexión entre esta teoría gorda que propoñen neste libro e a teoría queer. Pois a verdade é que isto da Catro Ventos Editora é como a gran novidade ultimamente, a min faime moi feliz a oportunidade de eu xa teño traballado na divulgación dos libros, en escrever libros, é todo un aprendizaxe formar parte dese proceso editorial e ademais foi moi lindo recoller un proxecto que xa viña doutra xente, que era unha mágoa que acabase como era Catro Ventos, e non que acabe, senón reconvertilo e darlle un pouco o noso toque, para nós en xeral foi un proceso iso, de moitas aprendizaxes, moi lindo, e tamén sobre todo con este primeiro libro que é Razóns de peso, que é esa antoloxía que ten 19 autorías, ao final é un traballo, Ujú. pois coordinar todos eses textos, esas diferentes voces, mas tamén é un traballo moi agradecido, moi bonito e que fai tamén que cuestiones cousas e que aprendas un montón, porque falamos moito de activismos LGBTIQA+, falamos moito de feminismo, nunca o suficiente, mas parece que aínda a cuestión da gordofobia é algo que temos moi arraigado dentro, e para min foi tamén unha oportunidade para aprender, para buscar máis, para cuestionarme, sobre o que dis da conexión desa activismo gordo, desa teoría gorda coa teoría queer, eh, obvia desde o principio, porque ao final o sistema en que vivimos estános empurrando ás marxes constantemente a xente que non encaixamos no seu modelo. E ese modelo é un modelo de persoa xa de base burguesa, branca, delgada, cis, sen ningún tipo de discapacidade. Ujú. Entón, cando comezas a cuestionar un pouco calquera desas etiquetas que vemos como o que é normal, esa branquitude, esa delgadeza, xa comezas a decatarte de que forma parte todo dun sistema que está unido de forma que as violencias que sufren a xente gorda coas súas especificidades, e hai que falar concretamente da gordofobia, poden conectar moi facilmente coa teoría queer e coas realidades trans, coas realidades non binarias.
o meu corpo como persoa trans é un corpo que se ve como algo en cambio, algo que ten que chegar a un ideal para que comecen a tratarme masculino, por exemplo, ou para que non se pareza ao corpo que era cando eu nacín. E o corpo das persoas gordas tamén se ve como un corpo en cambio, que Ujú. sempre ten que chegar a esa delgadeza ideal que nunca vai poder alcanzar, ou se alcanza con moito custo detrás, e só pode alcanzar a xente que ten acceso a certos medios. Entón, todas esas realidades conéctanse un montón, conéctase tamén coa discapacidade, que parece que sempre é un proceso de superación para chegar a un ideal dunha persoa perfectamente capaz e perfectamente funcional. Entón, eu penso que de todas estas análises e de estes activismos é moi interesante topar eses puntos comuns, topar eses encontros nas marxes, eses encontros en xeral na sociedade, porque penso que non encaixamos case ninguén neses padróns e que, sobre todo, creo que moi pouca xente pertencemos a esa minoría rica, burguesa, que poida vivir cómodamente nun sistema que ao final estános empurrando a todes a esta violencia. Ujú. Pues con esa reflexión final e sobre todo con estas recomendacións que nos rodean, rematamos o videopodcast de hoxe. Moitas grazas, Né, por acompañarnos e moitas grazas por escuchar o podcast. Moitas grazas.